A Xunta de Galicia avanza. A nosa vontade de progreso levounos a desenvolver Innovaugas 4.0. Un ambicioso proxecto que promove a colaboración de todos os axentes do coñecemento e a investigación na procura de solucións tecnolóxicas que permitan optimizar os nosos recursos e manter o equilibrio entre o ciclo natural da auga e o seu ciclo de uso. A Xunta, a través de Augas de Galicia, é responsable de protexer e xestionar os recursos hídricos da demarcación Galicia-Costa e de coordinar o correcto funcionamento dos sistemas e infraestructuras hidráulicas na rexión. Ademais, axudamos aos concellos coa suministración da auga potable, a rede de saneamento e o tratamento de augas residuais. Grazas ao Innovaugas 4.0, daremos resposta a 3 grandes necesidades: mellorar a xestión integral de recursos hídricos, adaptarnos ao cambio climático e formar parte dun modelo de economía circular que reduza a explotación de recursos, o consumo de enerxía e os residuos. Na fase preliminar o mercado emborcouse e recibimos case 200 propostas de distintos ámbitos e sectores. Ideas orixinais que nos axudarán a poñer en marcha formas innovadoras e máis eficientes de facer o noso traballo. Innovaugas 4.0 leva ao seguinte nivel a xestión dos recursos hídricos de Galicia para seguir sendo unha rexión punteira en innovación e ofrecer a calidade de servizo que a nosa sociedade merece.